Gracias, presidenta. Bueno, pois, sen intentar redundar no aquí exposto, esta semella unha das iniciativas que o Partido Popular trae simplemente como espacio publicitario, que a verdade é que no marco da temática sanitaria é bastante habitual neste pleno. En canto ás proposicións non de lei se refire relacionadas coa sanidade, non está contando o tempo. Relacionada con coa sanidade, dicía, suele ser bastante habitual que se utilicen as proposicións non de lei pois para facer anuncios da propia consellería. Efectivamente, xa fai anos que a evidencia científica di que custe beneficio da realización do test de sangue oculta para detección, cribado e cancro de colon, o fai recomendable como método de detección precoz frente a outro tipo de métodos que non se podían utilizar e que son pues máis cruentos. Como detección precoz non se podería utilizar como un cribado, non? Salvo naquelas persoas que teñan antecedentes e que poida estar indicados. E eu mesma visitei precisamente nesas visitas oficiais algún dos centros nos que se iniciou o plan piloto e, bueno, a verdade é que existía bastante satisfacción no que os laboratorios respecto ao traballo feito, o resultado inicial. Habería que avaliálo a medio e a longo plazo. Imagino que a Consellería debería facer isto. E, en canto, como xa se dixo aquí, outras comunidades autónomas teñen implantado xa precisamente tamén este programa. Agora ben, e como xa se dixo aquí, toda vez que o Partido Popular defende a implantación do programa, e xa para a propia Consellería, a última vez, bueno, xa se dixo aquí na comparecencia do conselleiro, pero tamén mesmo na comparecencia relativa aos orzamentos do ano 2016, xa se dixo que se iba a continuar coa implantación deste plan. A verdade é que non ten moito sentido que se traia unha iniciativa que propoña algo que, en teoría, a propia Consellería di que se están a facer. É dicir, ou ben non se está a facer, ou o traemos simplemente para darlle publicidade ao mesmo. A verdade é que non ten moito sentido, salvo que a intención se xa publicitar o plan de detección de cancro, non? O Partido Popular con esta iniciativa non introduce nada novo, ningún prazo, ningún cronograma, nin ningún orzamento específico, absolutamente nada. Eu non sei que van a facer coas emendas que plantexaron os grupos de oposición. Eu, relativo a iniciativa en sí, non tería moito máis que dicir e sería positivo, xa que, polo tanto, o Partido Popular, o seu grupo, utiliza esta proposición de lei para publicitar o traballo da Consellería, que nos indicasen, ademais, pois, que orzamento vai necesitar, cando van a publicar resultados a medio e longo plazo. Pois, te dixo, ademais, na súa intervención, que se necesitaba incremento dos equipos, que se necesitaban plans, digamos, máis grupos de traballo, disestólogos, traballadores e traballadoras da sanidade pública, pois nos gustaría tamén que se pudesen informar se van a acompañar este, bueno, pues este progreso na implantación do plan dunha mellora nos servizos sanitarios, toda vez que xa temos denunciado, ademais nesta Cámara, esta mesma deputada, o atraso en probas diagnósticas, non nesta, pero noutras, en consultas de oncoloxía e en tratamentos de quimioterapia. E eu o podo dicir porque, ademais, o vivín pois bastante de preto. E, polo tanto, toda vez que se están a recortar nos medios humanos, nos servizos que teñen que atender as persoas enfermas de cancro, pois sería positivo que, xa que vostedes afirman que se necesitan incremento de sanitarios, pois nos digan se esta implantación do plan vai vir acompañada cun incremento deses sanitarios e sanitarias. E de paso, estaría ben que nos dixeran, aquí se falou do Regalia, pois, por exemplo, cale o impedimento de que os datos relativos ao cancro pasen a ser, novamente, datos públicos. Públicos me refiro de titularidade pública, non que os publiquen, non? Toda vez que o que ven sendo agora mesmo o Centro Oncolóxico de Galicia é de xestión privada, é de titularidade privada, e é precisamente quen almacena e xestiona a totalidade dos datos relativos ao cancro na nosa comunidades, sabe vostede que é quen xestiona pois os ensaios clínicos relacionados co cancro e que ademais pois é unha xestión privada e cunha directiva pois relacionada con empresas que nada teñen que ver coa sanidade, como pode ser a industria do aluminio. Polo tanto, estaría ben que vostede nos dixera aquí si estes datos van voltar a ser públicos ou si van continuar vostedes
pues proporcionando esos datos a empresa privada, o qué pasa también, sería interesante que nos comentase, qué pasa con esa modificación feita para acomodar o donativo do señor Amancio Ortega y que también está relacionado con tratamiento do cancro. Xa sabe que temos presentado iniciativas y estamos agarrando que nos digan cómo modificaron esa privatización de alta tecnología para introducir esa, digamos, esa resta, 2 millóns que ustedes consideran que nos regaló o señor Amancio Ortega. Remato xa que a iniciativa non ten ningún aporte novo por parte do Partido Popular, pues agardo que polo menos nos diga cómo van a facer estas cosas que yo preguntei para implantar pues, este plan. Gracias, señora Solla.